A auga é moito máis que un líquido. É vida, hábitat, protección, transporte, regulación. É o compoñente esencial da Terra e de todos os seres vivos. Sí, presenta unhas características físicas e químicas tan excepcionais que fan todo isto posible. A auga é un composto formado por dous elementos, hidróxeno e oxíxeno. Cada molécula de auga ten dous átomos de hidróxeno e un átomo de oxíxeno, unidos mediante un enlace covalente. Por iso, a súa fórmula é H2O. A molécula é polar porque presenta dous polos con diferente carga, igual que unha pila. Un positivo, os hidróxenos, e outro negativo, que é o oxíxeno. A atracción entre zonas positivas e negativas de diferentes moléculas faise por uns enlaces febles chamados pontes de hidróxeno, que son os responsables da unión das moléculas entre sí. A auga pode presentarse en tres estados: líquido, nos ríos, océanos, as pingas da choiva; sólido, como a neve ou o xeo; e en estado gasoso, mesturado co resto dos gases da atmosfera ou cos que saen polas aberturas dos volcáns. E cambia de estado segundo gañe ou perda calor. E así pódese producir a evaporación, que é a transformación de líquido a gas, a condensación, que é o cambio de gas a líquido, a conxelación, cando pasa de líquido a sólido, a fusión, que pasa de sólido a líquido, a sublimación, dase cando pasa de sólido a gas, e por último, a sublimación inversa, que, como o seu propio nome indica, é a transformación dun gas nun sólido, como acontece nas noites de xeada. Sabíades que un ser humano está composto nun 70% de auga? Sen ela, as reaccións biolóxicas e, por tanto, a vida non sería posible. E cales son as propiedades da auga? Pois unha chea. Imos tentar explicar algunhas delas. A auga é inodora. Non ula nada. Tamén é insípida. Non sabe a nada. E tamén incolora. Non ten cor. A auga é unha disolución. Non é só H2O. Leva disoltos minerais e outras sustancias. Os ións que máis abundan son o sodio, o cloro e o magnesio, entre outros. A auga doce ten moi poucos sales disoltos, ao redor de medio gramo por litro. Pola contra, a auga mariña é máis salobre, é dicir, ten maior concentración de sales, uns 35 ou 37 gramos por litro. Tal e como estades vendo aquí nos residuos resultantes da evaporación. E o Mar Morto? Unha auténtica sopa salina con máis de 200 gramos de sal por litro. En realidade, é un lago salgado do Oriente Próximo que se atopa por debaixo do nivel do mar e 10 veces máis salgado que a auga do mar. Isto permite aboiar nel sen dificultade. A auga é un excelente disolvente. As moléculas de auga son polares, por iso o líquido que máis sustancias disolve. Hai moitas sustancias que se mesturan e se disolven ben en auga, como os sales,
os azucres, os ácidos e os álcalis, e algúns gases, como poden ser o oxígeno e o dióxido de carbono. Aquí temos agua con gas. Aquí o vedes que efectivamente ten gas. Vou botar un pouco no vaso para que o vexades con detalle. Todos estes disolvíanse ben, mentres que hai outras sustancias, como os aceites e as grasas, que non se disolven. Imos probar. A auga actúa como un disolvente esencial en moitas funcións vitais, sendo o compoñente principal do sangue e por iso permite o transporte de nutrientes e refugallos en disolución. Os refugallos tóxicos que transporta o sangue lévanse ao ril para filtralos e expulsalos ao exterior, diluídos na auga dos ouriños. Os peixes e resto de organismos acuáticos respiran grazas ao oxígeno disolto na auga. Se non fose pola auga, as plantas non poderían absorber os sales minerais do solo nin distribuílas polo seu interior co zume bruto. A auga lubrica e amortece golpes. O corpo tamén aproveita a auga para protexerse. O líquido cefalorraquídeo amortece golpes no cerebro. Un exemplo é no noso tubo digestivo, onde a comida se mestura coa saliva na boca, permitindo que se forme o bolo alimenticio e favorecer o seu avance. A auga regula a temperatura. Para que a auga suba ou baixe a súa temperatura, ten que gañar ou perder moita enerxía. Isto é debido a que a súa calor específica é bastante elevada. As rexións costeiras teñen climas máis suaves porque o océano regula a temperatura. A auga quéntase e arrefría máis lentamente que a terra, polo que actúa como un amortecedor térmico, reducindo os extremos de frío e calor no litoral. A nivel mundial, existe unha corrente chamada termoalina, que se move debido ás diferenzas de temperatura e salinidade. Axuda a regular o clima e a distribuir a calor por todo o planeta. A suoración é o mecanismo que permite a algúns seres vivos regular a súa temperatura corporal. Cando suamos polos poros da pel, expulsamos auga que, ao evaporarse, refréscanos. O ser humano perde diariamente case 1 litro debido á suoración. A auga conduce á electricidade, pero só se ten íons disoltos. A auga destilada, nada de nada, pois non ten ningún ión disolto. É H2O puro, por iso non se ilumina esta bombilla cando meto os cables. Pola contra, a auga salgada conduce a moi ben. Imos comprobalo. Se boto 2 culleradas e remexo, vemos como agora, cando poño os 2 cables, a bombilla sí que se ilumina moi ben. Mirade que intensidade. Iso é porque agora a auga xa ten conductividade. Esta é unha propiedade ben curiosa, a da densidade. Escoitade, o xeo, que é a auga en estado sólido, flotar. Anda, e por qué?
porque é menos denso que a auga líquida. Menos denso. Incrible, un sólido que flota nun líquido. Pois así é, non? Isto axuda a conservar a vida nos lagos e mares durante o inverno, xa que o xeo forma unha capa illante que impide que se conselen as capas inferiores da auga e así protexer a vida que hai debaixo. Pois esta é das máis sorprendentes para min. Atención! As moléculas de auga están unidas por forzas invisibles, a cohesión, que as mantén unidas entre sí. E tamén a adhesión, que as atrae a outras superficies. Isto crea efectos sorprendentes que acontecen na vida cotiá. Por exemplo, cando botamos varias pingas de auga sobre unha moeda, fórmase unha lámina con forma de cúpula pola cohesión entre as moléculas, que fai que se xunten nunha soa pinga. Esta tampouco escorre pola beira da moeda debido ás forzas de adhesión. Ademais, a tensión superficial fai que a superficie se comporte como unha membrana elástica, permitindo que a pinga se curve sen romperse. Grazas tamén a esta tensión superficial, insectos como este zapateiro poden camiñar sobre a auga. As súas patas reparten o peso sen romper esa película de moléculas unidas. Non nadan, están patinando sobre a auga. Outro efecto fascinante é a capilaridade. A auga pode subir por tubos moi finos ou materiais porosos, como este papel. Aquí vémola ascender contra a gravidade. Isto pasa porque as moléculas de auga son atraídas polo papel, a adhesión, e tamén se atraen entre sí, a cohesión. O mesmo lle sucede á auga cando se despraza polos minúsculos espazos do solo ata as raíces das plantas e logo ascende polos seus vasos condutores. Leonardo da Vinci dixo: a auga é a forza motriz de toda a natureza. E vos acabades de ver por qué. A súa estrutura, as súas propiedades, os seus cambios fan posible a vida tal e como a coñecemos. Por iso, entender a auga non é só aprender ciencia. É comprender o planeta e comprendernos a nós mesmos.